Esteves, Rodrigo Paganelli. Apuntamente lutáforo. Aconteceume estando en Portugal o extraño caso que lles paso a relatar. Fun a unha tenda na procura dunhas pilas e nunca esquecerei o momento de pedilas. Tras un anaco de algarabía dixeronme: você o que quer são baterias. non entendía o que estaba pasando ata que me explicaron o seu significado. De min dicían que era espantosa. Espantosa. Eu só pensaba que xente máis faltona. Aquilo era o mundo ao revés, pois non todo é o que parece en portugués. O meu carón, falsos amigos que me metían sempre en xarillos. Quedoume claro que estando en Portugal teño que ter coidado co que digo ao falar. Não se pode dizer. Comentaba no cine cuns amigos que un final feliz remata cun gran bico. Ninguén sabía onde meterse, alporizouse toda a sala de repente. Por cada esquina ia sacando fotos, ca mala sorte de que se me borrou todo. Cando o taxista lle contei o que pasara, quedou mirando raro outra vez meter a pata. Eu só pensaba que xente máis extraña, pois é abrir a boca e furarme coa mirada. Que vou facer se nada poso dizer? É que non todo o que parece en portugués. O meu carón, falsos amigos que me metían sempre en xarillos. Quedoume claro que estando en Portugal teño que ter coidado co que digo ao falar. Oh, Esther, tu cá para mim estás a ser exagerada ao dizeres que aqui não se pode dizer nada. Mas é que tu, entre todas as palavras, foste logo escolher as menos indicadas. Não é questão de povo nem de língua, eu culpava antes a tua péssima ponta